Muy boas, benvidos a casa dos da Cuña. Eu chamo-me José Luis e teño 47 anos. Desde hai uns anos vivimos aquí en Arcos, pero toda a vida estuvemos emigrados en París. É que os da Cuña temos che moito glamour. Hola, lá, que se bo. Dende que voltei a miña Galicia querida, traballo nunha funeraria. Pero o meu pasado parisino é de película. Alí era chofer e guardaespaldas. Bueno, non era exactamente así. Fun escolta dun importante mandante francés. E para iso, tuve que me especializar en defensa personal en conducción temeraria. Pero onde vas? Hola, eu son Sonia, a filla deste toliño. Teño 20 anos, un pouco máis de sentido común que meu pai, e estou estudando para ser auxiliar de enfermería. Estamos moi unidos e parecémonos un montón. Ainda que en algunhas cousas somos como o día e a noite. Meu pai é o cerebrito da familia. Sempre está lendo e informándose de todo. É como unha enciclopedia, pero en versión papá. Coa S, nome da túa filla favorita. Sonia. Coa R, nome do teu presentador favorito. Roberto Vilar. Coa D, apellido da familia que vai gañar no concurso. Por da Cuña, a Sonia vai selle toda a enerxía a escoller modelitos. E encántalle que quede pa posteridade. Cando o home pisou a lúa, fixo 4 ou 5 fotos. A miña filla, cando vai ao baño, fai 20 ou 30 de cada vez. Terei que aproveitar agora que estou de mover. Como pasa en todas as familias, sempre hai alguén que pon un pouco de orde. No noso caso, é a miña xerí. É dicir, a miña nai. Hola, eu sou Maricruz, a máis formaliña desta tropa. Son a encargada de manter limpa a casa, porque estos son un desastre. Vale, eu son un pouco desordenada, pero dela é moito. Ve algo fora do sitio e ten que ir colocalo inmediatamente. Non é para tanto. Casámonos hai máis de 25 anos e levámonos de maravilla. Nunca tuvemos unha pelexa, verdad, miña xerí? Si, xerí. Pero nunca, nunca, que aburrimento. Namorámonos en París. E fruto deste amor naceu Sonia. E o neno dos meus ollos, Eloi. Eloi, deixa iso, xa que xa chega algo da tele. Espera, espera, estou a punto de pasar de fase. Pero fai un favor, nené. Ala, xa non tan pronto culpa, así non hai maneira. E así todo o día, ten un bicho coa maquininha. Boas, eu son Eloi, o irmán desta pesada. Pesada eu, o que pasa é que nunca se pode molestar o señorito. Pero se tira sempre de min para todo. Eu? Cando? Sempre. Nené, podrías me baixar a carballiño co coche? Nené, podes me axudar? Estropeouse o meu portátil. Nené, verme axudar a poñer a mesa? Xa vou, xa vou. Estes dos artistas son os meus avós, Arturo e Fe. Levan unha chea de anos casados, e iso que son moi diferentes. Meu avó é máis formaliño, pero miña avoa é unha festeira. É unha jeiteira. A min encanta me xuntar a familia, canto máis millores. Bueno, bueno. Por min que viñeran todos os días comer á casa. Tanto como a todos non, eh? A él o que lle gusta é amenizar a festa coa súa prima Carmen. Arrechúchale, que te pasa, chiquilla, que te pasa? Me dicen en la escuela, me preguntan en mi casa. E despois de toda unha vida traballando, a súa ilusión sería facer un maravilloso cruceiro todos xuntos. E dalle, nós o que queremos é ir os dous como unha luna de miel. Meus pais emigraron moi novos para ter un futuro mellor. E despois de tantos anos de sacrificio, xa vai sendo horas que lle devolvamos o favor. Queremos que por fin cumplan o seu sueño de facer un cruceiro, pero non o podemos permitir. Por iso imos arrasar no concurso. Que se preparen as demais familias, porque aquí chegan os da Cuña, verdade? Sí! Da Cuña! Da Cuña! Da Cuña!